luns. Os temas que nos levaremos a esta Comisión de Traballo do Parlamento de Galicia nesta mañá vai ser a orientación que pretendemos dar traballos da Comisión Primeira. Ao longo desta legislatura deuse cumprida conta neste Parlamento do gran traballo feito por o Goberno galego como compromiso electoral que tiña na reducción das estructuras administrativas. E non vou agora facer un recopilatorio de todas esas medidas que seguramente todos coñecen perfectamente, pero nós queremos que sí traer aquí ao Parlamento neste período de sesións, xa que sería rematando este ano, que o Goberno nos explique como está neste momento a execución do segundo plan de evaluación de entidades dependentes da Xunta. Saben vostedes que xa se rematou a aplicación do primeiro plan de evaluación de entidades dependentes, se executou plenamente. En este momento está seca a execución do segundo plan, que o que pretende é unha reducción de en torno ao 50% das entidades da administración pública. Temos resultados moi importantes desta primeira parte e creo que o Goberno é oportuno que nos veña a dar contas de como vai a evolución dese segundo plan. E tamén hai un ámbito onde aínda non se leva feito actuacións en materia de concurso de traslados e concretamente aí vamos a plantear unha iniciativa de impulso para que o Goberno valore a posibilidade de acometer de inmediato o concurso de traslados dos corpos de administración especial. Desde o ano 2005, é dicir, hai 7 anos non se levou a cabo ningún proceso de mobilidade para os traballadores dos corpos de administración especial da Comunidade Autónoma Galega. Por lo tanto, eu creo que é unha asignatura pendiente que este Goberno non pode deixar de cumplir, co cual poderíamos decir que, a diferencia da legislatura anterior, nesta legislatura teríase favorecido a mobilidade de todos os traballadores públicos independentemente do seu colectivo, da súa relación xurídica da administración. O noso Estatuto de Autonomía, no seu título preliminar, é o que nos fai referencia, como non podería ser de outro xeito, a trascendencia que ten para Galicia todos os galegos que están na diáspora. Dice o Estatuto ou fala dos seus fillos que durante os últimos 2 séculos deixaron Galicia, e, polo tanto, para esas comunidades hai unha regulación, pero hai unha regulación, refírome á Lei 4/83 de 15 de xullo de recoñecemento da galeguidade, que foi unha norma importante, que foi desenvolvida, que se leva executado, pero que nos parece que chegou o momento de aprobar unha norma adaptada á realidade actual, unha norma adaptada ao desenvolvemento social, económico e político de Galicia, pero tamén pensando que os países de acollida onde están os galegos hoxe non teñen a mesma realidade económica e social que tiñan cando se aprobou aquela lei do ano 2003. Por lo tanto, eu creo que temos que ter unha lei que efectivamente sexa acorde co marco actual tanto en Galicia respecto dos galegos da diáspora como a realidade que viven neses países.